Imos falar agora de as alternativas que temos para buscar concertos en directo esta fin de semana, e iso que vamos a desvelar un pequeno segredillo nos di o noso seguinte convidado, o noso xa habitual Fernando San Pedro, que non hai moita cousa para esta fin de semana. Imos falar no nome do rock and roll en todo caso. Que tal, Fernando? Moi bons días. Días, pois sí, debe ser que a xente está pensando na ponte, gastar os cartos agora que se cobren estes días. A mí me dá que eso, que a xente se vai de medio vacacións e seguro que os programadores dicen non nos vai vir nin o tato, non vai vir ninguén. É que é o que decimos sempre, pois cando chegan as datas señaladas, pois eso, tipo carnavales, ou Semana Santa, Navidades e tal, pois así, esta que é unha ponte longa desta fin de semana, pois bueno, longa, home, pois non sei. Outros días non se pillan así como así, Bueno, home, sí, tamén é verdad. Entón, pois, seguro que moita xente pois aproveita para fazer unha escapadinha, ainda que sexa por aquí, por Galicia, por exemplo, ou por fora, donde sexa. Co cual, pois, algo temos, pero a mostra simplemente é para mañá venres. Bueno, oye, bueno, vale, é festivo, pues mira, oye. Sí. A ver, co que digo sempre, que logo, pois, rebuscando un pouquiño máis, bueno, é sen rebuscar, non só fai falta botar un ollo ás programacións de cada sala. Encontro sobre todo moita banda de versións, algún que outro tributo, os típicos concertos indies, pop, que se leva ahora. Eso que se entendeu este fin de semana, se aplazou, mellor dito, o concerto que tiña previsto no Coliseo Dani Fernández por enfermedade. Por forza maior, porque se tivo unha lesión importante, sí, é verdad. Eso entra dentro, creo que para despois do verán. Pero entra dentro da nosa xurisdicción, Dani Fernández, ou non? Más ben pop, non? É simplemente un comentario. No, pero digo, por curiosidade intelectual. No, vamos, ni de longe. Más pop que outra cousa, non? Si o queres chamar así. Oye, por certo, a min sorprendeme, non esperaba este tipo de concerto. Vino hai 2 anos en María Pita. Chamoume a atención, sin ser o meu, como di outro, my cup of tea, como dicía. My cup of tea. Sin ser o plato do meu gusto, bueno, foi agradable, foi un concerto divertido, non estivo mal, me sorprendeu este rapaz. Cuidado. Sí, bueno, mentras non moleste, pues todo vai ben. Exactamente. Bueno, aparte de todo isto, sempre decimos que aquí, claro, non repasamos todo o que hai, porque, como decías ti, hai moitas, o mellor concertos, que o mellor se saen, pero se saen da nosa filosofía, non? Claro, é que si nos poñemos a repasar todo, entonces sí que non nos chega toda a mañá para comentar as xogadas, pero así que nos quedamos, pues, estrictamente co rock and roll. Pues de eso, estes días, pues sí, xa digo, soimos de unha pequena mostra que é mañá venres, no Mardi Gras, así para inaugurar o mes de maio, e recibiremos con agrado, dándolle a máis calurosa benvida, como sempre, aos artistas que chegan por primeira vez á nosa cidade, non? E de sempre se dixo que La Coruña, cidade en la que nadie es forastero, bueno, eso polo menos era o lema, eu recordo de cando era pequeno, estaba hasta polas marquesinas, non? A Coruña, cidade en la que nadie é forasteiro. Bueno, pues maravilloso. Non sei se sigue vixente, No, creo que agora, hai uns anos me parece que o cambiaron, pero bueno, sí é un lema, digamos, clásico, un eslogan de sempre, claro, turístico da cidade, sí. Bueno, pues sexa vixente ou non, polo menos nas salas de concerto habituais, sí está vixente e sempre se recibe con cariño e desexando, procurándolle a mellor da hospitalidade aos artistas que veñen de fora a nosa cidade, sexa a súa primeira vez ou a quinta, non? Bueno, no caso da banda que nos ocupa esta noite, a noite de mañá, xa estou eu xa desexando que chego venres. Que ansia. Pois tengo, largo e estrambótico nome que chama a atención. Responde, nos carteles veredes solo The Dukes of Harlem, o sea, os Duques de Harlem,
pero o seu único disco que teñen publicado é baixo o epígrafe de Cruz, como soa, Cruz, and the Dukes of Hazzard. Por qué? Porque The Cruz é o apodo que ten o cantante de The Dukes of Hazzard. Esta é unha banda neerlandesa de Países Baixos, antiguamente Holanda. Sí, agora é Países Baixos, non sei por que non se pode decir Holanda, pero bueno. Sí, non sei que cambiou aí para... Estamos hoxe moito coa xeografía, pero... Neerlandeses, vamos. Sí, efectivamente, así non damos lugar a confusión, que é un anglicismo, porque ven de Netherlands, que é o nome do país en inglés que literalmente pues, significa Países Baixos, non? Efectivamente, o sea, venen de Neerlandia. Claro. Españolizando xa sí, o país, non? Bueno, pois esta banda soa a gloria. Sobre todo eu creo que vai gustar moitísimo aos amantes, aos seguidores de Bruce Springsteen. Por qué? Non é que non son unha banda de versións, nin de tributo a Bruce Springsteen, non en absoluto. Pero sí teñen ese sonido que empezou a desenrolar Springsteen co seu terceiro álbum, polo ano 75, o un archifamoso Born to Run, non? Que incluso serviu de influencia, recoñecida ademais polos propios autores, Meat Loaf e Gene Steinman, como principal compositor, para o multiplatino e mega clásico Bat Out of Hell de Meat Loaf, non? Pues un dos álbumes máis vendidos de todos os tempos, e o culmen do rock máis ostentoso, máis grandilocuente, máis megalómano e máis barroco, non? unha obra mestra. Bueno, pois, entre ese Born to Run e este Bat Out of Hell podemos situar o grueso da música de The Cruz and the Dukes of Hazzard, non? Sobre todo, pois, en directo. Xa digo, eles só teñen un álbum no mercado, a Street Opera, unha ópera rock destas que xa non se levan, non? A día de hoxe, pero bueno, dádelle unha escoitada, está pois, en calquer plataforma, porque é unha maravilla, teñen ese son deudor deses anos, desa segunda metade dos 70, con toda esa grandilocuencia, non? Sobre todo. The Cruz é un cantante prodixioso, xa ides quedar prendados da súa voz nada máis oír, non é Meat Loaf, pero que Meat Loaf só había un. Pois é a proposta que temos para esta semana. Así o único concerto, digamos, realmente de rock, pois corre a cargo de The Cruz and the Dukes of Hazzard, mañá no Mardi Gras, a partir das 22 horas, pero, como eles vendín, o seu eslogan, se o da Coruña era a cidade na que ninguén era forasteiro, pois o eslogan de The Cruz and the Dukes of Hazzard é manter o arte do rock and roll vivo. Keeping the art of rock and roll alive. Sí. Pois tamén é noble propósito. Sí. Máis é que soa. Podería haberlo firmado pois Meat Loaf no 78, non? Con Bat Out of Hell. Pois non soemos ter... Bueno, é que non hai tampouco a día de hoxe bandas que reivindiquen, non, o legado de Meat Loaf. Moitos seguidores o ven como unha figura dinosaurica, eso, demasiado pomposo, encontran algúns, outros ni non encontran directamente, lles parece unha horterada. Bueno, todas as opinións son respetables. A mí me parece un cantante dos mellores que houbo, sempre asociado co seu compositor, Gene Steinman, autor tamén de un disco en solitario. E mira, para os máis cinéfilos tamén, Gene Steinman ten unha conexión cinematográfica, unha das mellores, bueno, non vou dizer mellores porque non é, pero das miñas favoritas, películas dos 80, con Calles de Fuego, de Walter Hill. Sí. Toda unha fantasía de rock and roll. Bueno, pois, as dúas mellores cancións que salen na película, que é a de inicio, Nowhere Fast, que
fai que canta o personaxe de Diane Lane, pero non é ela en realidad. E a final, Tonight is what it means to be young, esta noche es lo que significa ser joven, pues é que son, esta última sobre todo a mí me parece unha das mellores cancións de todos os tempos. O digo así de claro, Xa que falas de conexións co cine, tamén fixo de actor en algunha película, lembro eu. Sí, Meatloaf, sí. Eu recordo unha con, por exemplo, así a primeira que me ven á cabeza, con Patrick Swayze, o difunto Patrick Swayze. Bueno, Meatloaf tamén xa morreu, pero sí, como se chamaba, que era de dous camioneiros, a película de acción así, de serie B. Non será de profesión duro ou algo así? No, Roadhouse era unha maravilla. Bueno, pues, sí, puede ser, depende. O remake con Jake Gyllenhaal tampouco está mal. Bueno, me quedo casi con a ochenteira, Home, sí, ademais a original tiña no bar, no que era o epicentro da acción, do que era o segurata Patrick Swayze, pues que banda que estaba tocando ali sempre, ademais con un enrexado para protexelos, pues era a Jeff Healey Band, non? Tamén para descanse Jeff Healey, guitarrista cego que tocaba que tocaba e que tocaba ademais, non tocaba la steel guitar tamén, me parece. Tamén, sí. Xa morreu, pues, aí estaba despistado, non sabía que morrera, Sí, morreu xa fai máis de 10 anos, Black Dog, pode ser? Non sei como a chamaron en España. Black Dog, sí, efectivamente, a que decía esa con Patrick Swayze, Meatloaf. Sí, pero non sei como a chamaron en España, Creo que igual, Sí? Me parece que sí. Sí, porque en galego quedaría can negro e queda raro. Sí. Bueno, can ou cadela, porque... Sí, bueno, sí, hoxe hai que ter cuidado. No, é que verdad. En inglés non se... Tidis dog non sabes se é macho ou femia. Black Dog, do ano 98, pode ser, me parece moi recente. Por aí, sí, finales... Sí que é Black Dog, efectivamente. Unha serie B de videoclub, tampouco pasa de aí. Xa era maiorciño Patrick Swayze aí, bueno, e Meatloaf tamén. E aparece Meatloaf ademais co pelo corto aí, que me extraña. Sempre o lembro de pelo longo. No, ten máis películas, Meatloaf, sempre así en papeles secundarios. Pero bueno, destaca sobre todo como cantante, non? As secuelas que grabou dúas de Bat Out of Hell, a segunda tamén é un excelente disco. Bueno, estamos hoxe reivindicando a figura de Meatloaf, pues gracias a The Cruz, a The Dukes of Hazzard, que os veremos mañá no Mardi Gras, pues seguro que tamén recordaremos, nos virán á mente máis dun momento, pues tanto Meatloaf como Bruce Springsteen, segurísimo que disfrutamos dunha velada con ese rock and roll do que xa non se fai, pero que hai que manter vivo. Pois sí, pois claro que sí. Oye, pois me parece que non sempre recomendamos, tamén podemos lembrar, como neste caso, pois figuras destacadas, ¿no? Como está Fasti, por exemplo, nos libros que escribiches de entrevistas, ¿no? E hai que tamén reivindicar e ensinar un poquinho a xente nova que hai máis vida a lo do reggaetón, ¿no? Claro, efectivamente. No, o trap e desas cousas. Aparte, no primeiro dos meus libros se encontra unha entrevista con Meatloaf que pude entrevistar antes de que morrera, así que, pues mira, apropiado. Pois sí, bueno, pues entón hoxe estamos reivindicativos. É un programa así un poquinho hoxe como máis chuchurrío, non? Bueno, sí. E bueno, o resto de se vos quedades aquí non queredes ir a máis concertos ou tal, pues mira, sempre se pode escoitar discos, ler un libro, unha biografía. Mira, por exemplo, o que estou lendo eu estes días, xa seguir máis longe. Pois un libro que me fixen o sábado pasado na edición mensual, na penúltima, por esta tempada, do Curruncho Pop de Carballo, non? Que nos dou a coñecer, bueno, de nome así de algún traballo, digamos que moi someramente, moi por encima, eu xa a coñecía, pero non profundizara nunca no seu traballo. Bueno, se vos digo o nome de Mariní Callejo, pois non ides saber quen é, seguramente, non? Mariní que vende Marinieves, vale. Esta muller foi a
a primeira productora, dende os anos 60, a primeira productora do música española, do pop español, que estou de feito traballando cos brincos. Mira que se mencionan veces a los brincos, pero poucas veces se menciona a Mariní Callejo, non? Entón, pois, neste curruncho pop, non veo a propia Mariní, que xa é unha muller de 82 anos, que reside xa felizmente xubilada en Málaga, xa fai moitos anos que non traballa como productora, pero veo a colación porque a autora segoviana, Esther Seco, lle escribiu unha biografía. Esther Seco debutou no mundo literario musical fai 2 anos coa biografía tan necesaria de Mari Trini, non? Estamos falando de cousas un pouco alexadas do rock and roll, pero que o tocan. E que axudan tamén axudan, é dicir, axudan a enriquecer un poquinho, non? Que digo unha cousa, Mari Trini musicalmente non, pero de actitud era todo rock and roll, sí, rompeu moitas cousas, rompeu con moitos moldes, sí. Mas unha muller lesbiana nos anos 60 e 70 que non podía facer pública a súa condición, pero sí a deixaba entrever nas cancións, bueno, pois como moitos des músicos españoles desa época, foi lastrada en máis dunha ocasión, non por culpa de Mariní Callejo, ou polo menos non só por ela, que tamén lle viñan imposto, polo sonido, o infame sonido Torrelaguna, non? Que se non sabedes o que é, todas estas orquestacións que teñen as cancións, pois a ver, vos poño un exemplo rápido, Un beso e unha flor, que de feito de Mariní Callejo, ollo. Ou calquer canción de Rafael ou de Perales, todos mirad os discos españois que tedes en casa daquela época, todos os que poñan composiciones de José Luis Armenteros ou arreglos de Waldo de los Ríos ou de Rafael Trabuchelli, todo eso é o sonido Torrelaguna, orquestacións gratuitas e innecesarias que moi espectaculares, que soaban ben en televisión, pero que se o comparamos, por exemplo, co que acabamos de falar sobre Gene Steinman, que tamén as usaba, pero de outra maneira e con outros fins, pois é como se misturáramos auga e aceite, non? Pero bueno, mira, é unha comparación tan ridícula como coherente. Porque son dúas formas diferentes de entender o mesmo, case, non? De emplear os arreglos a hora de producir unha canción, non? Bueno, eu vou me quedar con Gene Steinman, claro, pero sin desmerecer en absoluto o traballo de Mariní Callejo, que, bueno, esta muller, pois eso, foi a primeira productora de unha rapaza que poseedora, ademais, de oído absoluto, o sea, que pode captar, ela escoita unha canción e diferencia perfectamente cada instrumento, en que tonalidade están, a ver, tamén non hai que ter o oído absoluto solo, para eso tens que ter tamén coñecementos de música. O oído absoluto non te proporciona eso, Claro, sí. Se non tes coñecementos de música, pois ela era unha pianista consumada, de moi nena, pois con 20 e 21 anos se lle ofreceu a oportunidade de traballar cun grupo que estaba empezando na España da época, que estaban, bueno, como todos, á sombra dos Beatles, non? Querían buscar remedos españois dos Beatles, e aí, pois, empezaron os brincos, non? Con Juan e Junior. Juan Pardo e Junior, o famoso Junior, marido de Rocío Dúrcal, tamén para quen non o ubique. Como é Antonio Morales, non? Antonio Morales Junior, o pai de ahora, bueno, non sei nin como se chama, Xaila Dúrcal. Eso, Xaila Dúrcal, sí. Non sei como se chama a petarda da súa filla. Bueno. Ala, ya estamos. Que había que soltar. Non todos. Non todo es amor e paz en el mundo rock and roll. Mira, que xente sin talento teña que aproveitar o apelido ficticio artístico, porque Rocío Dúrcal non se apellidaba Rocío Dúrcal, era nome artístico, pois aproveitar o apellido para intentar labrarse unha carreira tendo cero talento, como é o caso da súa filla,
pois non me parece, xa, o primeiro que me parece unha falta de respeto a súa nai. Es moi severo, Pero, moi severo, moi severo. No. No, é así, é a miña opinión, non pretendo que sexa Non nin te a verdade, lembras, non te lembras de Sopa de Amor que cantaban a filla maior e o fillo? Cala, E que que agora non me vou sacar E foi un bombazo, ademais, todo o día. Ainda non sei se a terei por aí para poñela e Non martirizar. fai falla. Ahora, por qué, señor? Por qué me recordas esto? Era a filla maior e o fillo, é o único fillo que tiñan. E cantaban eso, sí. Vou intentar borrarlo, reseteo. Reseteo, en fin. Bueno, estábamos con Mariní Callejo. Sí, porque estábamos falando de música. Bueno, pois, Mariní, a partir de ese traballo con os brincos, pois comenzou, bueno, vendeu ben o primeiro disco dos brincos, que na miña opinión é o mellor, o primeiro LP, e pois comenzou a súa carreira, se vendeu ben, e como claro, igual que no cine de Hollywood, ti vales o que val o teu último traballo. Sí. Pois, esa rapaza de 21 anos, comenzou seguiu producindo aos brincos, traballou con Julio Iglesias tamén, algúns en calidade de produtora, outros en calidade de arreglista, tocando tamén pois o piano, outros diferentes instrumentos. Bueno, ela foi a responsable, pois, de moi, como decía fai uns minutos, pois de Un beso e unha flor. O sea, as orquestacións, os arreglos que ten esa canción son de Mariní Callejo. Con logo a súa colaboración máis longa nos anos, pois foi con Mari Trini, non? Como decía. De feito, é o que levou a Esther Seco a escribir a biografía de Mari Trini, foi chegando ata o traballo de Callejo, e falando con ela, que entrevistou para o libro de Mari Trini, pois xurdiu a idea de facer esta biografía oral sobre a propia Mariní, non? Que además sempre foi unha muller que un pouco esquiva coa prensa, non se lle coñecen aparicións en televisión, nin na chaman cando hai efemérides, nin para programas especiais sobre Mari Trini, nin no Bravo, los brincos ou calquera dos artistas cos que traballara. Bueno, entón, claro, a estea, o panorama musical español foina olvidando. Claro, si leva xa pois 20 e pico anos sin traballar, pois máis todavía, non? Pero por eso este libro, que además se lee moi ben, se chama Conversaciones con Mariní Callejo, moi sinxelo, non chega ás 200 páxinas, moi entretido de ler, e nos vai contando o propio formato entrevista longa, nos vai contando a propia Mariní, pois, como foi a súa vida, os seus traballos, as súas opinións. Bueno, unha delicia, a verdade, pois para coñecer un pouquiño máis unha historia, un personaxe que oculto, non, da música española, do que seguro que calquera seguidor da música deses anos, non, da música española máis lixeira, máis pop, neses anos 65, 80 e pico, pois seguro que ten na súa casa pois algún dos traballos nos que colaborou Mariní Callejo. Mira, non o sabíades. Pois non, seguro que non. E aparte, tamén para reivindicar a figura dos produtores. E ter claro, sí. Porque non ten que ver un produtor de cine con un produtor musical, no. saber un poquinho que é un produtor, non? No eido da música, e saber o importante que é e que está detrás de moitos éxitos de moitos artistas. Sí, claro, é que o produtor, eu xa digo sempre, non? Eu son moi fan, en xeral, dos produtores. Me interesa ler libros sobre eles, saber como traballaban, bueno, sobre todo, pues, los artistas que me gustan. Pero mira, incluso neste caso, que non son eu o maior fan nin de Mari Trini, nin de Los Brincos, me gustan, respeto, pero non entran dentro das miñas escoitas habituais. Bueno, esta semana sí, porque polo que vai contando Mariní no libro, pois tamén vou escoitando esas cancións, as vou escoitando de outra maneira. As disfruto máis. Dándolles o realce e entendendo un poquinho máis a filosofía de cada uno, efectivamente. Claro. E mira, pois deso se trata tamén, non?
seguir descubrindo música as súas características, curiosidades, pormenores que teñen, non? Así que, pois mira, benvida sexa esta obra sobre esta figura esencial, aínda que descoñecida, do pop español, de toda a vida, non? Dende as galas do sábado hasta o programa de José Luis Moreno. Por tanto, ahora, nas televisións xa non hai este tipo de programas de variedades que se chamaban, non? Pois casi, si, Luar. Bueno, sí, claro. Pero é o único que queda, é o único que queda. Sí, a ver, non sei, non estou moi ao tanto do que votan o resto de canales, pero me dá que non é un formato que estea moi en boga. Excepto na televisión de Galicia, que leva, pues, creo que leva 40 anos, non sei. 40 anos. Leva dende o principio, sí. Pero si non é un formato. Bueno, pues hoxe vai a nosa homenaxe a Marini, a Meatloaf, e, bueno, esa lembranza a The Cruz and the Dukes of Hazzard que actúan mañá, que, por certo, Meatloaf actuou no Club de la Lucha. Eu sabía que actuaran e no Rocky Horror Picture Show tamén, cuidado. É verdad, bueno, olvido imperdonable. E en que desparramen, en Wayne's World, aínda ten... Aínda ten, Dame un tirón de orellas, o de Rocky, olvidando de mencionar Rocky Horror Picture Show, non ten perdón. Pero mira, é que eu tiña na cabeza que actuaran nun filme que a mí me gusta moito, relativamente recente, non me daba conta el Club de la Lucha, sí señor, que é un dos acólitos de... É do ano 98, 99. Bueno, home, pero eu chamo recente, eso non é clásico aínda. Clásico é que cando... 27 anos. Clásico é cando naciches ti e eu. Bueno, hoxe despedimos con o grupo que mañá visita a Coruña, non? Home, eu creo que sí, non? Poderíamos despedirnos tamén con das producións de Marini Callejo. Pero bueno, xa o que queiras ti, mandas ti, son cancións que todo o mundo xa coñece. A que queiras. Que as escoiten pola súa conta, que se fagan co libro de Conversaciones con Marini Callejo, porque xa verán como disfrutan e aprendemos todos a escoitar esas cancións de outra maneira, sí, de outra maneira. Estaba pensando eu de outro xeito, sí, con outra óptica, con outra perspectiva. Exacto. Que é o que ten coñecer o traballo dos produtores, non? Que por eso eu son moi fan. Pero bueno, entendo que quen solo quere ir a escoitar música para divertirse, bailar e pasar un rato, pois non ten que andar profundizando meterse nestes berenjenales, non? Pero os que si gustamos de eso, pois o disfrutamos o doble, de verdade. Pois imos a disfrutar hoxe con un dos temas de The Cruz. A ver se o digo ben, The Cruz and the Dukes of Hazzard. Perfecto. Vale. Pois mira, que tal 99 Degrees, por exemplo? Vale, a ver, esa pode ser unha, a ver como se chama esta, non sei que te parece a ti, pero eu tiña aquí unha que non sei se te gusta, que se chama 99 Beers and 65 Shots, que é algo así como 99 cervexas e 65 chupitos. Te parece ben? Efectivamente, sí, decía eu 99 grados. Pero, además, me parece a mí que a canción vai moito coa filosofía túa e nosa, miña, especialmente coa miña. Non quería decilo, pero sí, especialmente coa miña, que é así. Especialmente a miña, que quede claro. Bueno, pues, perfecto, pareceme unha perfecta elección. Pois a semana que ven máis. Efectivamente. No nome do rock and roll aquí en Radio Culleredo con Fernando San Pedro. Unha aperta, Fernando. Unha aperta, ata xoves que ven.